Nos vídeos anteriores vimos como se foi desenvolvendo a representación de personaxes con expresión de xénero e sexualidades non normativas dende o comezo do cine de Hollywood, e de que xeito se viu afectada a dita representación durante 3 décadas pola censura do Código de Produción, que estivo vixente dende 1934 ata finais dos anos 60. Se aínda non viches eses vídeos, recomendo que lle botes unha ollada para ter unha imaxe máis completa do que se vai comentar neste. A fin da censura en 1968 significou unha maior permisividade en relación ao contido que se podía amosar nas pantallas, pero esta permisividade non foi sinónimo de mellora. A diversidade sexual e de xénero a partir da fin da censura tratouse como un segredo, e as representacións de personaxes non heterosexuais e trans continuaron sendo maioritariamente estereotipos negativos que mostraban a gran confusión e histeria que aínda existían en relación a estas persoas. A pesar de certas excepcións, o cine comercial dos anos 70 e 80 seguiu mostrando historias nas que as persoas con sexualidades e xéneros non normativos eran vítimas, viláns e extrañas, especialmente logo da crise da SIDA, que aumentou a ansiedade xeral, sobre todo en canto á homosexualidade dos homes na sociedade da época. Na década dos 90 houbo un pequeno cambio na representación, en parte porque as sensibilidades da poboación estaban mudando, pero tamén grazas á influencia do movemento underground coñecido como novo cinema queer. Intentando imitar o estilo deste movemento, o cine máis comercial de Hollywood levou a cabo certos proxectos nos que tentaba saír das fórmulas que o caracterizaban, mais deste intento só saíron poucas obras. Segundo Ben Schoff e Griffin, a mediados de 1990, Hollywood estaba a producir sobre unha película abertamente gay ao ano e incluindo gays incidentais en numerosas outras. Non obstante, ditas representacións estaban, e seguen a estar, pensadas para o público dominante e supostamente normativo, polo que ditos personaxes seguían sendo superficiais e estereotipados. Construir personaxes máis transgresores supoñía un risco, xa que isto podía incomodar a audiencia e repercutir negativamente no éxito dunha película. Un exemplo disto pódese atopar en adaptacións de obras teatrais ou literarias nas que había personaxes non heterosexuais que ou ben se eliminaron ao pasar a historia ao celuloide ou se cambiaron de tal xeito que a súa atracción cara ao mesmo xénero era o suficientemente ambigua como para pasar desapercibida. Por outra parte, na liña de buscar a fórmula máis comercialmente exitosa, nesta época comezou a proliferación de películas con drag queens e aquelas protagonizadas por unha parella de amigos composta por un home gay e unha muller heterosexual. No século XXI, a gran maioría dos personaxes LGBT+ en Hollywood represéntanse prácticamente só a través de estereotipos. Homes gays con pluma, lesbianas marimachos. Normalmente preséntase aos homes femininos como inferiores e as mulleres masculinas como predadoras. Persoas bisexuais promiscuas e persoas trans que só viven sufrindo por culpa da súa identidade. Aínda que os estereotipos per se non teñen por que ser negativos ou totalmente incertos, de feito este tema daría para un vídeo aparte, o problema xorde cando se utilizan maioritariamente para humillar a estes personaxes e establecer un límite entre aquilo que entra na categoría do normal e o que non, como é o caso no cine de Hollywood. Nos últimos anos pódese notar un pequeno cambio. As aparicións de personaxes con identidades diversas xa non se usan cun ton de mofa con tanta frecuencia, mais as persoas LGBT+ seguen a ter, na súa maioría, un papel especificamente cómico ou tráxico. Aparecen normalmente nun plano secundario e os estereotipos seguen sendo a norma. No primeiro vídeo facía a seguinte pregunta: realmente está tan ben a situación deste colectivo en Hollywood na actualidade? Aínda que hoxe xa non existe un código de censura, está claro que dentro da industria estadounidense, a hora de darlle visibilidade na gran pantalla a identidades sexuais e de xénero diversas, non hai a mesma liberdade da que gozan as persoas que non transgriden as normas. Moitas das actitudes que caracterizaban o cine do período clásico das que falábamos nos anteriores vídeos seguen sendo endémicas nas formas de representación actuais. Ademais, a heterosexualidade transmítese de todos os xeitos posibles, mentres que os personaxes con outras sexualidades prácticamente non mostran desexo sexual ou atracción romántica.
e rara é a vez na que se lles permite o contacto físico máis aló de collerse da man. Non hai representación LGBT máis nas películas infantís, nin explícita nin implícitamente, mas, pola contra, pódense atopar nelas infinitos exemplos de amor heterosexual e que perpetúan roles e binarismos de xénero. Non só iso, senón que tampouco é raro que o sistema de clasificación por idades sexa máis estrito cando unha película contén personaxes non heterosexuais. Personaxes baseados en figuras históricas ou que son canónicamente non heterosexuais noutros medios, como os cómics, reciben sempre un lavado heterosexual ao ser adaptados á gran pantalla e, aínda hoxe en día, se considera un gran paso incluir personaxes gays dun xeito totalmente ambiguo e efémero en grandes franquías como Marvel ou Disney. Acaso non son estes exemplos diferentes métodos de control ou regulación do contido que se produce para que non se desvíe de determinadas liñas ideolóxicas? Aínda que haxa algo máis de visibilidade, case non hai diversidade á hora de construir os personaxes e as historias nas que aparecen. As películas que tanto alabamos nestes últimos anos, aínda que importantes en moitos sentidos, non son máis que a excepción dentro dun mar de narrativas que ofrecen unha versión contemporánea daqueles estereotipos e fórmulas que xa levan sendo parte do cine estadounidense durante case 100 anos. Ademais, tamén é grande a desigualdade de representación cando engadimos aspectos como o xénero, a raza ou a clase. Aínda hoxe, nos poucos casos nos que aparece un personaxe LGBT+, seguen a dominar os homes cisxénero, gays, brancos e de clase media, sendo as mulleres menos representadas, por non falar das persoas non binarias, que directamente case non existen nesta industria cinematográfica. A única excepción en relación ao xénero é a das persoas trans, xa que se representan moitas máis mulleres que homes, mais o xeito en que se escriben e interpretan os personaxes trans é xeralmente moi problemático por diferentes razóns. Se queredes saber por qué, recoméndovos o documental Disclosure, que examina este tema en profundidade. Todo isto, ademais, sen ter en conta a censura destas películas que sí se leva a cabo en certos países fora dos Estados Unidos, onde se teñen eliminado certas escenas polo seu contido non heterosexual. Compre dicir que o feito de que estas escenas con relacións non heterosexuais explícitas adoiten durar só uns segundos facilita bastante o traballo á hora de censuralas. Nos anos 80, Vítor Russo falaba do armario de celuloide para describir como as persoas con identidades disidentes viviron dentro do armario do cine durante décadas por mor da censura. Na actualidade, pódese dicir que o armario que durante tantos anos lles negou a milleiros de persoas o dereito a ser representadas en Hollywood xa non está pechado. As portas están abertas e podemos ver o que sempre estivo agochado dentro. Hai películas que teñen causado un grande impacto a nivel social e individual e que son motivo de celebración, pero estas non son máis que excepcións. E aí está precisamente o problema. Mentres teñamos que seguir falando de excepcións, seguirá existindo o armario de celuloide e a opresión que este simboliza.